respecto do ano pasado, perderon os gandeiros e gandeiras galegas entre 2-3 céntimos por litro de leite en esa negociación, e, polo tanto, é importante escoitar continuamente, constantemente, ao sector para intentar non só trasladar as necesidades, preocupacións e propostas, como acaba de decir Roberto, que ademais o fan en positivo, sino tamén incluso adiantarse as necesidades para poder ir por diante e así ser máis efectivo. Pois en esa comisión, basicamente, a resposta que tivemos foi de que no ano 2007 xa se había creado ese observatorio e, polo tanto, que si xa tuveron reunións co sector desde aquela. Solo faltaría que en 16 anos non tiveran nunca escoitado o sector, nin se sentaran co sector para escoitar as súas necesidades. Nós o que queremos é ese foro activo que nos denominamos a Mesa do Leite, pero lle trasladaba tamén a interpelación do pasado mes a conselleira que o nome é o de menos, que simplemente se trata que teña unha periodicidade, que nós tampouco vamos decir se ten que ser unha vez, 2, 3 ou 4 veces ao ano, pero que haxe unha periodicidade que sepa o sector cando se van a sentar para poder falar e tratar todos estes temas. Esa interpelación deriva agora nunha moción que levaremos no vindeiro pleno, no que ademais pedimos atendendo as necesidades que nos traslada tamén desde unións agrarias, esa figura tamén de mediador, esa figura onde o gandeiro e a gandeira non esteñen en desigualdade de condicións e teña que firmar o que se lle pon en riba da mesa cando non se chega a un acuerdo industria e gandeiro. E, por tanto, todas estas cuestións son necesarias falalas para facer do sector da leite un sector forte, porque ademais temos toda a materia prima, temos todos os membros para ser un sector forte, para seguir facendo a terceira e cuarta transformación, que é o que deixo valor engadido. Eso estamos vendo como se foi perdendo durante moitos anos, non aproveitamos esa oportunidade. Creo que podemos revertir a situación, debemos revertir a situación, e máxime se ademais queremos apostar tamén polo asentamento da poboación, do que falamos sempre, e a poboación se asenta con oportunidades laborales, e unhas oportunidades laborales dignas, que a maneira en que tamén mención Roberto. Non se trata de estar sempre aí ao límite, ao marxen de cubrir os custes de produción, sino poder vivir dignamente, con calidade de vida, que hoxe cada vez somos máis exigentes en este eido, queremos ter vida, queremos conciliar, queremos dedicarlle tempo tamén á familia, e, polo tanto, que as explotacións tamén poidan ser rendibles en este eido. Por lo tanto, cando falamos de asentamentos, falamos de manter as explotacións. Estamos ante cifras tremendas, son pouco máis de 5.000 explotacións existentes a día de hoxe, pero que a realidade é que van pechando 350 explotacións de maneira anual, co cual casi podemos decir que se pecha unha explotación por día, salvando 4 días festivos que temos por aí, pero que se pecha unha explotación por día. E a mellor forma de asentar poboación, a mellor forma de manter o noso rural vivo, de manter o noso rural limpo, de manter o noso rural libre de incendios, é precisamente apostando por este sector primario, que é fundamental para o desenvolvemento da nosa comunidade autónoma, do noso país, e seguir apostando por un sector que ten moita capacidade e o que hai que darlle oportunidades.